Son Alfredo Llano García, son o candidato para alcalde de Burela. Xa tuven como alcalde nesta legislatura e agardo, espero que os veciños teñan a suficiente confianza como para que nos den o parabén para seguir outros 4 anos máis. Bueno, unha das cousas que nos preocupa tanto na xestión como na economía é o aforro enerxético. Aquí estamos ahora mismo nun parque que instalamos todo lámparas LED que traen sustancialmente un aforro moi grande ao noso concello. A nosa pretensión ir a pouco ponendo lámparas de moi baixo consumo para que se note nas arcas municipais ao mesmo tempo que estamos tratando de meter as novas tecnoloxías no noso concello co fin de aforrar cartos e ao mesmo tempo que señan efectivas e que alumen o suficiente, non? Tamén dotamos de novos instrumentos, de novas instalacións para que os rapaces esteñan contentos no noso concello. Para iso dotamos o parque para que poidan facelo con todas as garantías. Outro proxecto que levamos adiante foi a eliminación de barreiras arquitectónicas que se nota perfectamente en todo o noso pobo, que se fixo moitísima labor neste sentido. Por tanto, quero dicir que dunha maneira ou doutra estamos atendendo a todos os colectivos, estamos atendendo todas as demandas de todos os veciños e así pensamos a seguir. Ahora mismo o noso proxecto para cara a nova legislatura é rematar o plan xeral, dotar de servicios e cuestións que sirvan para seguir medrando tanto social como económicamente este concello, que considero que vai ser importante tanto na comarca como na provincia. O que queremos ofrecer é unhas garantías de desenvolvemento para todos os nosos veciños, unhas garantías de que aquí en Burela van a dotarse de todos os servicios que certamente, ainda que somos agora mismo unha población de 11.200 habitantes, hai que pensar que temos casi todos os servicios que se atopan nunha cidade. Pois vamos a seguir nese proceso, vamos a procurar dotar ao concello de todos aqueles medios que señan suficientes e válidos para crear emprego, que é o que nos preocupa agora mismo, e ao mesmo tempo vamos a tratar de facer unha labor que debera xa estar feita, que é a elaboración do plan xeral, que iso vai a dar unha connotación e unha seguridade para saber en que sentido temos que seguir desenvolvéndonos e procurar facelo o antes posible e de acordo cos intereses de todos os veciños de Burela.